Moi bo día a todas e todos. O meu nome é David Neira, son alumno do programa de doutoramento en Educación da Universidade de Santiago de Compostela e presento esta comunicación xunto con Carmen Morán de Castro, profesora do Departamento de Pedagogía e Didáctica, tamén desta universidade. Esvaecendo lindes entre a escola e a comunidade, aborda a necesidade de abrir os centros educativos a todo o influxo de realidades e aprendizaxes que están situados a escasos metros das súas portas. Buscamos reflexionar e poñer sobre a mesa neste momento un outro modelo de escola, a escola comunitaria, un modelo máis aberto e máis participativo, e facendo especial fincapé no papel que este pode desenvolver á hora de construir comunidades sensíveis, próximas e inclusivas. Comunidade non é só estar vinculada de facto coas escolas polo mero feito de sermos nais, pais, alumnado ou docentes. Isto é unha comunidade escolar, un grupo de interese. A comunidade educativa aporta novos elementos humanos e conceptuais á propia educación, contribúe a que a cidadanía poida vivir de primeira man os procesos educativos. A comunidade non pode ser un medio para un fin, ten que ser un fin en sí mesma. Entender a comunidade nestes termos abre novos horizontes de posibilidades. Que o alumnado tome conciencia das realidades das compañeiras pode axudar a desenvolver proxectos fundamentados na empatía. Que outras profesionais públicas dun territorio participen dos procesos educativos axuda a crear e fortalecer lazos entre institucións. Que a cidadanía viva en primeira persoa todo o traballo invisível que hai tras a planificación educativa pode contribuir a revalorizar a propia educación e o labor destas profesionais. Outorgar voz e voto ao alumnado nos procesos educativos pode axudar a fuxirmos da educación bancaria que acuñaba Paulo Freire, pois estaríamos convertendo o alumnado en suxeitos activos do fenómeno educativo. As redes de colaboración e participación poden axudar a facer máis eficaces e eficientes ao conxunto das institucións públicas que operen nun determinado contexto. Con esta fundamentación presentamos esta pequena síntese das características que, ao noso ver, identifican a unha escola comunitaria. A participación é o elemento que permite ás escolas ser espazos permeáveis ás realidades do seu contexto e é a información das persoas, a información e a bagaxe das persoas que participan o que posibilita unha mellor reflexión e comprensión dos fenómenos sociais que nela teñen lugar. É bidireccional, isto é, require tamén que a escola participe da vida da comunidade. Colaborar, igual que participar, require entender desa educación como unha tarefa compartida. A corresponsabilidade do fenómeno educativo posibilita proxectos social e ambientalmente integrados no territorio, onde só a visión conxunta dunhas e outras, profesionais e cidadanía, pode construir unha radiografía máis próxima á realidade. Desde unha perspectiva diviniana, o coñecemento debe estar integrado e ser significativo no seu contexto. A comunidade, e por extensión a escola comunitaria, han de ser elementos socialmente construídos, pois é a única maneira de que os centros sexan quen de xerar respostas ás necesidades e demandas das comunidades e da sociedade no seu conxunto. En último lugar, a educación debe procurar o éxito de todas nun marco contextualizado. A educación social é unha das disciplinas, senón a principal, que permite levar a cabo a educación fora dos centros, sendo estas profesionais mediadoras entre dous universos que ás veces semellan non coñecerse. Corresponsabilizar o alumnado e a cidadanía do fenómeno educativo posibilita o desenvolvemento da contorna social e ambiental, porque sen información non hai reflexión válida. Concluindo xa, unha educación de calidade ten que poder armonizar o traballo curricular co coñecemento e recoñecemento das comunidades e da realidade próxima. Cidadanía e profesionais deben ser catalizadoras de horizontes máis amplos en termos educativos, e como é a educación da, en e para a comunidade. Unha educación de calidade require tamén involucrar as voces crónicamente ausentes do sistema educativo, porque son precisamente esas as que máis poden aportar á mellora do mesmo. Unha educación de calidade debe tamén atender ao conxunto das realidades do seu redor. Por que non aproveitar os saberes das persoas da terceira idade, que en moitos casos sofren situacións de soidade, ou a contorna ambiental? Como pretendemos sensibilizar sobre o cambio climático cando os patios das escolas son oasis de asfalto e cemento? No último século acadáronse metas educativas impensáveis tempo atrás, nomeadamente a universalización da educación para nenos e, sobre todo, para nenas. Vayamos máis alá. A educación acaba por fornecer centos de miles de camiños individuais en troques de camiños diversos, pero a percorrer en comunidade. Aludindo a poeta ourensá Filomena Dato, que importa que estexa o ceo
tan azul e transparente, se abrasa ao sol incremente e non deixa nin unha flor. Moitísimas grazas pola súa atención.